Sí, efectivamente, Marín continúa agardando unha chamada, unha mensaxe ou unha nova que lle devolva a esperanza dende que os dous terremotos acudiron La Guaira en Venezuela. 4 dos seus veciños continúan desaparecidos. Por iso quixemos vir aquí ao Colegio La Inmaculada de Marín, donde esta familia tiña un pouco a súa segunda casa. Estamos con Lucía, a directora. Moi bo día. Bo día. Que última información tedes vos? Temos a información de que a irmá de Adela, da nai dos rapaces, embaixou eso hasta Venezuela para estar na zona cero para intentar ter máis noticias da súa familia. Como vos enterachedes vos de toda esta situación? Por redes sociais, o xoves pola tarde, tarde-noite, enterámonos de que esta familia estaba desaparecida, que estaba nas listas de desaparecidos. Como comunidade educativa non dábamos crédito, non podíamos creer que eso estaba sucedendo. E a partir do venres empezamos a buscar información e saber como estaba a situación. Claro, que fixense vostedes unha familia que tiña aquí o colexio dos seus pequenos e que levaban moitos anos, 8 concreto, agardando para facer esa viaxe, non? Sí, a verdade é que estaban moi impacientes por ir a Venezuela porque levaban, dende que o rapaz era moi pequeniño, tiña uns meses, estaban moi contentos de ir alá e ver a súa familia. 8 anos agardando por facer esta viaxe e como comunidade educativa, como se lle explica ás familias, aos nenos, todo o que está pasando? Como se xestiona unha situación así? Pillámonos en este momento en vacacións, entonces tócalles de alguma maneira a familias explicarlle aos rapaces que está pasando en Venezuela e como está a situación neste momento. Como na comunidade educativa tócanos a nós en setembro, enfrontarnos aos rapaces, ás clases, aos titores e ver como afrontamos tamén isto e prepararnos para o que poida suceder. E para rematar, que pedides vos dende aquí, dende Marín? Pois queremos que sigan coa búsqueda, queremos que haxa maquinaria, a UME que siga traballando. Sabemos que dende este edificio hai voces, entón temos a esperanza de que podemos atopalos e que queremos que sigan buscando. Pois moitísimas grazas por atendernos. Quedamos aquí en Marín, que o que siguen é buscando a esta familia tan querida aquí porque traballaban no Pobo, traballaban en Marín e ademais os pais eran tamén presidentes do club de hóquei e estaban moi involucrados en toda a comunidade educativa que hoxe se atopa completamente devastada.